o Estado da Nacional 640, a cobertura de Ribela ou que facer co antigo centro de saúde son problemas que necesitan dunha solución. E son problemas que esta semana saíron na prensa. Comezamos. E comezamos falando de drogas, porque esta semana a Garda Civil detivo a 3 persoas. Nos primeiros casos foi un veciño de Matalobos, máis a súa parella, xa coñecidos por ser detidos en ocasións anteriores, e no segundo foi outra persoa que estaba vendendo cocaína. E fíxense nestas imaxes. Que nos ofrecen un uso precario que temos que negocialo a coste de que, ou canto nos custaría reformar de forma precaria unha edificación para facer o que queremos, que é ese gran contedor dos servicios públicos municipais, dos servicios sociais. A outra opción, pois poñelo ainda máis caro, compralo, gastar unha millonada en compralo e despois arranxalo. Por lo tanto, iso non sería moi lesivo para as arcas públicas e, por lo tanto, para os veciños e veciñas da Estrada. Isto era o que dicía Gonzalo Louzao na xornada Estrada en xuño de 2024. Agora nin se vai dedicar aos servizos sociais e tampouco se prevé evitar a súa compra. Isto criticouno a oposición e Gonzalo Louzao o que dixo é que agora teñen outros plans, aínda que non os pretenden anunciar ata que estea formalizada a compra. Por imperativo legal, prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro, con lealdade ao rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Gracias. Esta semana celebrouse o pleno mensual e ali aprobouse a creación do posto de xefe de prensa, unha medida moi fortemente criticada pola oposición. Que asuma as funcións de planificación da estrategia de comunicación do Concello, planificación e xestión do protocolo e do Concello en xeral, da Alcaldía e do Concello en xeral, manter unha relación fluida e continua cos medios de comunicación, recepción e evaluación da información producida polos departamentos do Concello, xestionar a convocatoria da roda de prensa e relacións de notas de prensa, colaborar na organización de actos públicos organizados polo Concello, redactar cartas, folletos para dar a coñecer a actividade municipal, así como outras tarefas derivadas do cargo e ordenadas pola Alcaldía. Eu teño que darlle enhoraboa a este goberno municipal. Son vostedes oficialmente o goberno máis caro da historia da Estrada, por riba do goberno do seu antecesor. E xa era difícil, Eu recordo que na comisión o concelleiro de Facenda dixo que este servizo nos saía máis barato. Para nada nos sae máis barato. Vostedes tiñan contratada, a través dun contrato menor, a Ártabra Comunicación, que nos cobraba 22.275 euros ao ano. Ben, vostedes agora van a pagar 43.300 euros máis cotizacións sociais ao ano. E van a pagar por bastantes menos servizo. O sea, non era posible ter este posto cun sueldo de 2.500 euros ao mes. O sea, ten que ser 3.000 e pico. Non sei, non lle vexo sentido. Obviamente é por algo que eu non sei que é, pero non é porque sea necesario. Non é, o posto non se vai facer porque sea necesario e este soldo non é necesario. A creación deste posto, obviamente, é para facer unha propaganda do goberno do Partido Popular. Únicamente para eso, porque se realmente se considerara que era un posto necesario para formar parte da RPT, entonces habría que dictaminar os criterios obxectivos para seleccionar pois a ese profesional. E agora, bueno, pois vamos a facer unha aposta directa por un profesional, unha profesional de recoñecido prestixio que o que vai a facer é traballar as 24 horas do día, ou 365 días do ano, nunha comunicación directa nas iniciativas que ten este Concello. E o que vamos a ter é pois, algo que moitas veces se di, e se nos enche a boca a falar de transparencia, que esa é a palabra, e vamos a acercarlle en todos os sentidos. O primeiro treito da AG59 estará listo a finais de ano. E ademais prevese que o segundo treito comece a construirse nos meses.
En canto á Nacional 640, está previsto que en primavera se realicen un bacheado para mellorar a situación do firme. O lugar que ven as miñas costas é Ribela, unha parroquia que sofre graves problemas coa cobertura, que cada vez hasta lle vai a menos. Así o reflexa a reportaxe que realizamos no Xornal da Estrada, a que xa poden ver no noso canal de YouTube. Non temos cobertura ninguna, agora non temos cobertura nin teléfono. Es muy complicado y muchas veces es muy difícil mantener una conversación normal. Pues aquí estamos como apartados do mundo. Desde fai 2 anos empezou a non haber nada. Se caímos no camiño, estamos solos, non hai maneira de comunicarnos con nadie. Moitas veces teño perdido contratos de traballo. Nos creamos unha empresa e tuvemos que desistir. Que al mandarnos os escritos ao Valor do Pobo, ao Concello, a Telefónica. E este venres tivemos de celebración, porque foi o Día dos Medios en galego, un día que naceu para conmemorar o aniversario da creación do xornal O Tío Marcos da Portela, o primeiro que se editou íntegramente en galego. Imos repasar o que nos dicía Pablo Chichas sobre este día e sobre o estado actual dos medios en galego nunha reportaxe de xuño do ano pasado. Eses 140 medios son dun censo que se levou a cabo no ano 2023, o último censo foi no ano 2023, este ano faremos outro censo e miraremos os medios que desaparecen, os medios que continúan, pero vai en aumento porque xa detectamos que gracias ao desenvolvemento das novas tecnoloxías, pois hai medios que van emerxendo, tamén hai medios en galego que van emerxendo polo peche de edicións locais. O Acrópolis volverá a abrir, será esta primavera e con novos propietarios. Na Rúa Irida realizáronse pintadas nos portais dos edificios. Na Avenida de América, a asociación La Estación pintou un mural. Queremos rematar este xornal semanal lembrando a Damián Barreiro, xornalista estradense que faleceu esta semana. Poden atopar todas as noticias a través do código QR ou a través do artigo que publicamos na nosa web. Vémonos a semana que ven.